un ano máis, unha terceira edición para presentar as residencias artísticas de Mariñán. Eu sempre digo, como deputada de Cultura, temos nesta diputación grandes proxectos, pero eu creo que este é un dos máis fermosos e dos que estamos apostando, porque non é fácil facer unhas residencias artísticas. Digo fácil a nivel administrativo, non é fácil para unha administración entender este formato, sobre todo porque non é un proxecto finalista onde teñamos un produto final, non? E iso para unha administración pública sempre decimos que é moi difícil de entender, non? Porque non se está de alguna forma mercando algo, e ese é o sentido tamén que desde aquí, desde a área de cultura e con os comisarios que me acompañan, que queremos darle a este proxecto, un proxecto artístico para, de alguna forma, para que creadores e creadoras se dediquen un pouco a investigar con esas estadías que ofrecemos en Mariñán e que se dediquen un pouco a experimentar, a sentirse libres e a facer dese proxecto, ou non facer, pero que teñen en mente traballar e ter ese proceso de investigación, non? Por lo tanto, para nos é moi importante, e creo que además como administración pública é unha necesidade e unha obligación, non? Colaborar con este tipo de proxectos a través destes espacios. Nos, además do espacio Mariñán, pues tamén ponemos ese acompañamento, ese asesoramento e esa formación, non? Como xa temos, como vamos pola terceira edición que arranca estos días, pues que xa temos un pasado onde podemos decir que os 2 anos, as 2 edicións anteriores, temos xa unha gran experiencia que además creo que é maravillosa e que de alguna forma temos xa aí pois esos pequenos xérmolos que xa foron brotando e unha gran experiencia de artistas, escritores do noso país que xa puxeron e que xa están aí no mercado, por decirlo de alguna forma, pois todas esas sinerxias, colaboracións e todos esos procesos que desenvolveron en Mariñán. Quería convidar a todos os creadores e creadoras do país, que o prazo remata o 14 de febreiro, que se anoten, que teñen moi pouco tempo, pero que presenten esos bocetos, esos proxectos, para que nos podemos, con esa comisión avaliadora, ver cales poden ser un pouco tamén as escollas, e que se celebrará desde o 31 de marzo a 11 de abril no Pazo de Mariñán. O cual, para nós é un investimento importante e un proxecto, además, no que confiamos e que seguimos levando da mão con moito cariño e con moito afecto, porque creemos que é o futuro para os creadores e creadoras deste país apostar polas residencias, non? E seguir medrando e renovando.